presente capítulo desplazámonos ata unha fraga galega. Teodoro, podría ser un pouquiño máis concreto coa cantidade de fragas que hai polo país adiante, por non decir persoeiros. Non te preocupes, Atanasio, porque desta volta importante non é o lugar, sino o que está a ferver nesa fraga galega. Ni máis ni menos que a gran guerra irmandiña! A bofé, Teodoro, a que está considerada a maior revolta europea do século XV. Así que, amigas, amigos, témonos que desplazar ao 1467, cando ten lugar a gran guerra irmandiña. ¡Lume! ¡A poderes! ¡Venceremos! ¡Contra o señor feudal! ¡Lume! Sí, sí, sí. Pide por mí, pide, cantos sodes, a mí tamén. Pero ti! Pero, Teodoro, que faz? Estás no fío do perigo, Teodoro. Que vou facer? Que vou facer? Recoller garabullos? Recoller garabullos. E ti que fas aí facendo teichi e con un fuciño na man? Taichi, respétame. Estou practicando, Teodoro, estou practicando. Voume meter na Santa Irmandade. Déixate de irmandades, Atanasio, déixate de irmandades e axúdame coa leña. Non, Teodoro, non. Ese tempo pasou, Teodoro. Agora é o momento de loitar por lo que é noso, de loitar contra a injustiza, Teodoro. Estou moi emocionado. Pero, Atanasio, Ferme o corpo. ti non lembras como rematou a última irmandade? A de 30 anos. Sí, A Irmandade Fusqueña. sí, Sí. A das terras de Betanzos e Pontedeume. esa mesma. Pois sí, como foi? O bravo Roi Xordo enfrontouse aos Andrade para loitar contra as injustizas e recuperar o que é noso e darlle mellor vida a todo o pobo labrego e trabaqué. Morreu. Son cousas que pasan, son accidentes, cando estás aí no fragor e xa, Pero nada. Morreu e nada máis. Morreu el e morreron todos os demais. E non conseguiron nada. Como que non, Teodoro? Como que non? A súa semente agroma agora, Vizosa, porque neste momento temos da nosa parte aos labregos, as labregas, artesáns, mesmo os curas e as curas. Si, temos a fidalguía tamén da nosa parte, grafiteiros, rapeiros, todas e todos xuntos como irmáns, como irmás, irmandiñas e irmandiños. Que conto tes, Atanasio, que conto tes. Pero xa verás, cando che aprete o frío no cu, vas vir onda min, para estar quente. Oh, que escéptico es, Teodoro. Vide por min, vide por nós, cantos sodes, 150, tanto me ten. Lume, vos ides estar quentes, si que ides estar quentes. Ui, el non era o obxectivo. Son cousas que pasan cando estás no fragor da batalla, que hai xente injustamente. Deixa pasar, Teodoriño, anda, fai unha... Deixa pasar, anda. Veña, Pero, Atanasio, que fas con iso na man? Iso, que falta de respeto. Iso. Non, iso non é iso. Isto é unha lembranza, Teodoro. Unha lembranza? Sí. Unha lembranza de que? Do pesado que es? Mira, mírame a cara, mira. Ainda non curou a ferida do fuciñazo que me diches. Ai, Teodoriño, pero eso foi sen querer. É o que ten andar adestrando para a Irmandade. Hai riscos, hecho que hai. Teodoriño, isto é unha rocha do castelo da Rocha. Tirámolo abaixo, non queda pedra sobre pedra. Somos o ratibrón dos castelos. Ou seja, que é unha rocha da rocha. Sí. Deixasme de pedra. Ah, sí, claro que xa deixo, carala. Toma, aí vai, Teodoriño. Ah! Ui. Espera. Ai, estou agora para tomar no gurolo de internet. Ah! Oh, Teodoro.
achegues, que cada vez que ves acabo ferido. E ti non podías tirar ese muro de pedra, ora que estás tan afeito a derrubar castelos. Ai, e tanto que estou afeito, Teodoro, máis de 100 derrubamos, contra a especulación urbanística alto medieval. E sigues traendo as pedras de recordo a casa. Que non, con que pensas que se foi facendo ese muro contra o que batiches? Queres me dicir, Atanasio, que ese muro contra o que escornei é obra túa? Teodoro, tes unha actitude un pouco negativa. Teñas que estar emocionado, Teodoro. Conseguimos botar fora os señores feudais. Tiveron que fuxir a Castela e a Portugal. E agora xa non hai tiranos que manden. É o pobo que máis ordena. E que ten que ver todo iso co muro de pedra? Pois, Teodoro, como agora a terra é para quen a traballa, pois decidí construir unha casiña de pedra ao xeito, Teodoro. Entendes? Teodoro, senta. Cuidado, ten moito cuidado. Sí, tranquilo, Teodoro, senta-te. Non me toques, non me toques. Senta, Teodoro, tes un croque. Ai, Teodorinho, podías te poñer na entrada da catedral de baixo do pórtico da gloria para que a xente fora bater contra ti, que che parece? Tranquilo, Teodoro, que eu teño un cursillo de primeiros auxilios. Xa verás, Teodoro. Ai, mi madriña pobre, Ai, vai, Teodoro. Veña, é de liño, está ben de liño, Teodoro. Mira, vai che doer a cabeza. aí veñen. Mira que che de soldados están a chegar. Pois, sí que sodes os irmandiños. Teodoro, non, para, Teodoro, non sei se están amigable que eses non son, esas non son de irmandade, non son irmandiñas, non son irmandiños, Teodoro, non, ese é o mesmísimo exército de Pedro Madruga! Home, que me están a falar. Que queres saber onde están os irmandiños? Pois ten que preguntar... Sentímolo moito, nós somos de Forra. Terán que ir preguntar por aí adiante. Nós estamos aquí para a festa. Estamos acarrando a ver se abren a taberna. Mein Kampf. Berlín. No somos de Occidente. No, de Oriente.